Bueno, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias. Nesta noite de alegría, de enorme alegría para o Partido Popular de Galicia, comezo, como en todas as noites electorais, sexa o resultado que sexa, o sea de alegría, pero creo que sempre hai que empezar polos agradecementos. Gracias a todos os interventores e apoderados, empezando polos máis de 9.000 interventores e apoderados do Partido Popular de Galicia nestas eleccións, pero tamén o resto de interventores apoderados do resto dos partidos que estiveron hoxe traballando. Grazas por facer esta xornada electoral unha xornada de normalidade, de tranquilidade e de expresión democrática. Creo que ese é o primeiro que hai que facer sempre e, insisto, os interventores apoderados do Partido Popular de Galicia, que é o partido máis grande da nosa comunidade. Grazas, seguidamente e principalmente, a casi o 44%, 43,6% dos galegos e galegas que volveron a confiar no Partido Popular de Galicia. O Partido Popular de Galicia gaña en 303 dos 313 concellos galegos. Despois de gañar as eleccións municipais, hai agora algo máis dun ano. Despois de gañar as eleccións xerais, despois de gañar abrumadoramente as eleccións autonómicas, o Partido Popular de Galicia volve a gañar abrumadoramente as eleccións europeas. E gañamos con casi 500.000 votos, 486.000. Que son casi 200.000 votos máis que o Partido Socialista, e gañamos, sumando os votos do Bloque e do Partido Socialista, o Partido Popular gaña máis que eles dous xuntos. Por lo tanto, gran victoria do Partido Popular. Nestas eleccións, onde se preguntaban por moitas cousas, a opinión dos galegos e galegas volveuse a manter con toda claridade. Somos galegos, somos españois e somos europeos. E todo iso se xunta no apoio ao Partido Popular. O respaldo dos galegos e galegas ao Partido Popular creo que foi outra vez claro nestas eleccións. É un orgullo ser unha das 3 comunidades nas que o Partido Popular en toda España, no Partido Popular de Galicia, unha das 3 comunidades onde obtivemos un maior apoio, e é un orgullo tamén decir que as dúas provincias galegas, Lugo e Ourense, son as que máis apoio obteñen para o Partido Popular en toda España. A primeira e a segunda, Lugo e Ourense. Noraboa especialmente a esas dúas provincias. Hoxe melloramos o noso resultado en preto de 14 puntos e obtivemos o mellor resultado do Partido Popular dende ano 2009. É, polo tanto, un orgullo, insisto, ser unha das 3 comunidades autónomas onde o Partido Popular obtén en España un maior respaldo, contribuir deste xeito o gran triunfo do Partido Popular nestas europeas e decir que son as terceiras eleccións a nivel nacional donde Alberto Núñez Feijóo, encabezando o Partido Popular, encabezando todas as candidaturas, volve a obter a victoria en Galicia de xeito abrumador. E por último, toca, por suposto, felicitar os nosos 2 diputados electos no Parlamento Europeo, tanto a Paco Millán como a Adrián Vázquez. Noraboa pola gran campaña que fixeron. Creo que fixeron a campaña que sempre facemos no Partido Popular de Galicia, estando en todos os concellos onde era posible, falando con todos os colectivos, escoitando as súas inquedanzas e comprometéndose a partir de agora a levalas ao Parlamento Europeo. Por lo tanto, seredes a voz de Galicia no Parlamento Europeo, a voz de Galicia en Bruselas, e dende agora faremos todo o posible para que a voz de Galicia sexa a voz que se escoite en Europa dentro dunhas voces máis cualificadas do Partido Popular de España. Noraboa, e a partir de ahora seguiremos traballando. Moitísimas grazas a Galicia por este enorme apoio. Moitísimas grazas.